Pois o dito, imos a facer unha parada neste municipio, en Esgos, unha das portas de entrada á Ribeira Sacra. Ten moitas portas de entrada á Ribeira Sacra. Unha delas é este municipio, e para eso pois imos a conversar co voceiro socialista, con Víctor Pérez. Víctor, boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, Sí, é a porta da Ribeira Sacra e tamén o primeiro mosteiro da mesma. pois claro que San sí. Pedro de Rocas, o primeiro, invito a todos a visitalo, que é unha maravilla. Por suposto, pois nos encanta que aproveite tamén a ocasión como responsable do Hai PSOE que en meter Esgos. unha cuña Claro, claro. publicitaria tamén de vez en cuando, hai Claro, que claro. poñer en valor o E Concello. a ver si temos sorte e se decide a declaración de Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Eu quería preguntarlle precisamente, xa que estamos falando desto, como valora vostede o que está facendo neste caso o Goberno Municipal polos seus veciños e veciñas para que esta zona se revalorice? Ahora mismo, pois o último que fixeron foi unha cancha de pádel nun municipio con unha población envellecida, casi prácticamente os residentes son todos xubilados, cunha media de idade de 58 anos. Non creo que teña moito interés facer unha cancha de pádel. Home, igual animase xente a ir a vivir a Esgos por a cancha de pádel, pero me parece que non vai a ser o caso, porque hai outros déficits moi importantes en educación, co tema do transporte dos rapaces, porque, bueno, se fai anos que no Concello se pechou a escola unitaria que había, e incluso houve tamén problemas cos que iban a Luintra fai pouco, tamén o centro de saúde, o ir baixando a población, pois tamén temos problemas. Eu temo que non lo retiren, espero que non. Bueno, pues iremos un pouco por partes, despois detallando Sí. algunha cousa. Eu quería facer mención a algo que dixo vostede cando se presentou como candidato polo PSOE a ese concello, que propuña resucitar un morto. Decía que estaba completamente paralizado polas políticas do PP, pero resucitou ou non Sí. resucitou? Por o que está dicindo, O hai moito por morto, facer, non? o morto sigue na unidade de cuidados intensivos, porque bueno, eu penso que as inversións e as políticas que se están facendo non están revertindo no principal, que é o tema de fichar a población e que veña a xente realmente a animarse a vivir en Esgos. E vostede, que era candidato do PSOE naquel momento e que agora está exercendo como concelleiro, deduzo que seguirá cos mesmos retos, non? Que seguirá loitando por as mesmas cuestións programáticas que levaba, non? Daquel momento. Sí, as cuestións programáticas que levaban aquel momento, home, algunhas delas asumíronas. Tiñamos un problema de agua no verao, porque, bueno, se hai unha población flotante de migrantes que veñen no verao, entonces sí, en ese momento enchense gran parte das casas. Nas últimas secas, pois houve problemas de abastecemento que tuveron que mandar unha cuba a coller agua miño para poder encher os depósitos. Fixeronme caso de facer pozos en profundidade en vez dos manantiales en superficie, e que van a saltar no momento en que os depósitos estén baixos, como unha solución provisoria, porque si se prevé un aumento de poboación, que non se prevé, evidentemente, iba a haber moitos problemas ca auga. Sí. Nun concello no que está tan arraigado o baltarismo, é fácil facer oposición ou non? Non é sencillo. Home, ahora tamén con que seguiu o Venegas sacar outro concelleiro, xa non me sinto tan só nos plenos, pero bueno, o baltarismo ahora mismo está en retirada. Baltar, pois, xa deixou a principio da legislatura o posto no concello, e ahora deixa o alcalde a mitad de legislatura porque se jubila e non quere seguir traballando. Entonces, pois, a ver se o novo alcalde pois consigue revitalizar isto un pouco. Espero que adopten algunhas das ideas e suxerencias que iban no meu programa, que pode ser moi bo para o povo. Bueno, que supoño que esas ideas se siguen planteando en forma de mocións, non? Por exemplo, que foi o que máis recentemente vostede levou a un pleno? A un pleno, eu normalmente, en vez de moción, entro por rogos e preguntas, porque aí metes desde pequenos arranxos hasta temas de máis calado, como, por exemplo, unha moción para revitalizar o Centro Cultural Parada Xustel,
que agora prácticamente se utiliza para facer gimnasia, e algunhas reunións veciñais. Penso que é un sitio para poñer en valor, aproveitando que Parada Justel, vecino de Esgos, gran pintor, recoñecido, pois podíase incluso plantexarse usalo como unha sala para que den a conocer traballos aos novos pintores, os novos valores que queiran entrar no mundo do arte e da cultura. Podíase dar como unha sala de exposicións abertas, porque moitas veces desapareceron, por desgracia, tamén a cidade de Ourense, lembro o Ateneo, que onde se celebraban este tipo de exposicións, e por desgracia, co que pasou, pois, non hai un espacio no que a xente poda dar a conocer a súa obra. Supoño que vostede pon a orella ante a veciñanza. Entendo que boa parte do seu tempo se dedica a escoitar os veciños para trasladar tamén as súas peticións, claro. Sí, claro. Non se poden visitar todas as parroquias do Concello, pero o meu teléfono está aberto para calquer problema que teño veciño. De feito, está na página web do propio Concello. E animo os veciños, os que me estén escoitando neste momento, que me chamen para plantexar cualquier problema. De calquer índole. Non teño ningún... Seguro que teñen moitas cousas, porque a veces, como digo vostede, non todo se atende dende un goberno municipal. Sempre hai cousas que están pendentes e nunca faltan problemas, non, que resolver. En canto... Ou fora do propio goberno municipal. Por exemplo, houve unha xente de algúns núcleos de poboación que non lle chegaba a fibra. No Concello dixeronlle que non sabía nada, que eso tiña que ser cousa da empresa, e a miña sorpresa que me poño en contacto co deputado noso neste caso deputada nosa en Madrid, efectivamente, había o goberno do Estado dado unha subvención para dar precisamente servicio de internet de alta velocidade, e a empresa non había ejecutado a obra. Lógicamente mandouselle un requerimiento e os veciños disfrutan de alta velocidade en esos povos un pouco máis afastados da carretera principal. O reto demográfico como tal é un dos retos que non é soamente do Concello de Esgos, que, bueno, dentro do que cabe ten poboación, aunque xa di vostede que faltan determinados servizos. 1000 habitantes. Son flotantes, non? Moitos deles. Pero 1000 habitantes. Hai edificios en Ourense que teñen máis habitantes que o Concello de Esgos. E que habería que facer para que a xente, para que o rural siga vivo, no? Neste caso o Concello de Esgos? Vamos a ver, hai que facer o primeiro, unha rede para atender tanto os maiores como os nenos. Quedou libre unha das plantas do centro de saúde, que antes se usaba como local de ensaio da banda de gaitas, e aí o plantexamento que se fixo é facer un punto de atención temprana, onde os pais podan conciliar levando os nenos a primeira hora, e logo esperen ali o autobús con alguén do Concello, e logo a partir dese momento, pois tamén como un centro de terceira idade, por o envellecemento da poboación, teñan un sitio onde as persoas maiores podan reunirse e ter unhas certas actividades. Habendo local, é solamente cuestión de poñer a disposición persoal. E para poñer a disposición persoal, pois buscaría nas distintas administracións que subvenciones de alguna forma para que o Concello non esmorezca. Sí, a sanidade, por exemplo, toca ya vostede moi de cerca, a nivel profesional. Ten o municipio os servicios que precisa? Ahora mismo hai un tema de axuda a domicilios. En eso sí que podo estar de acordo co goberno municipal. Non se externalizou. Eso é moi importante, que sea o propio Concello o que xestione de forma directa o tema da axuda a domicilio. Está interesante, está funcionando ben, e bueno, en ese caso sí que hai que felicitar as cousas tamén, hai que decirlo tamén. Temos un foro que é a Deputación de Ourense. Está satisfeito dos logros que, mediante o diálogo e a negociación, está tentando conquistar o seu partido, o Partido Socialista, para os concellos? Evidentemente, un reparto equitativo dos fondos da Diputación, sin mirar o color político, ten que ser unha boa noticia para todos os concellos, sobre todo os que estén na oposición. Pois moi ben, Víctor Pérez, voceiro do Grupo Municipal Socialista no Concello de Esgos. Se quere engadir algo máis, pois este é o momento.
Nada, a vida vivir para Esgos, que se vive moi ben, e fai moito máis frisco que en Orense. Subes ali no verao, cando en Orense están a 40 grados, ali estamos fresquiños e temos unhas piscinas maravillosas para disfrutalos. Moi ben, pois nada, Vale, que o vexamos e que o vexa vostede coa súa aspiración, que imagino que lle apetecerá algún día ser alcalde. Estamos en ello, pero a ver si nos deixan. Bueno, moita sorte. Vale, Gracias, Víctor. gracias, Un saúdo. Pois imos pouco a pouco a través da radio con estas entrevistas políticas coñecendo tamén aos voceiros dos grupos municipais socialistas e de outros partidos que están repartidos polos concellos da provincia, que temos 92, que non o esquecemos. 1:20, volvemos enseguida.